miña preocupación, digamos, na parte histórica no seu conxunto, nunha deteriorización importante da vida da parte antiga, das persoas, e tamén do que significa a política de usos dos espazos públicos, tanto patrimoniais, material, que existen. Evidentemente, nos últimos anos, o comportamento do turismo, non, os importantes fluxos turísticos que están afectando a Compostela, pois implican pois ter unha grande responsabilidade sobre o que denominamos a gobernanza do turismo. E que quere dicir isto así a grandes liñas, non? E tratando de non estenderme moito. Ata fai ben pouco, o que significa Incolsa, que é a empresa pública que se chama Turismo de Santiago, tiña como obxectivo fundamental a promoción da nosa cidade, non? Pero en estes momentos a promoción da nosa cidade tamén ten que ir acompañada de medidas de responsabilidade sobre a ordenación sostible dun turismo. O turismo ten impactos positivos en términos económicos, aínda que efectivamente nos sinalamos moitas veces que eses impactos positivos teñen que ir da man da calidade do emprego. Preguntarvos o tema dos apartamentos turísticos, que está vendo bastantes por aí. Entonces é un barrio bastante de xente humilde e, bueno, en este momento pois está ben que se restauren as casas para uso, mellor eso que casas tiradas ou abandonadas, pero me preocupa que calquer día os propietarios dos pisos que nos alugan a nós ou a xente daqui ou pois que nos empecen a subir os alugueres. A través da moratoria, que hai posibilidade de abrir máis hoteles, apartamentos, albergues e pensións, desde que entramos no goberno, en actualidade o que nos preocupa é o aloxamento a través de plataformas Airbnb ou aloxamento ilegal. Temos unha ferramenta que estará activa en próximas datas e sí que despois é unha obriga do propio Concello cumplir, vigilar a disciplina para que apartamentos, vivendas que teñen que ter un uso residencial, formar parte do tecido residencial da nosa cidade, que haxa habitantes, xente que resida nel, que non se convirta en aloxamento, xa non falo que o problema sexa solo a legal, sino que está privando, porque o precio vaise facer imposible, que está privando os veciños de poder vivir. Se dá cerca, que ademais hai tantos colexios, os coches van rapidísimo e poucos autobuses, houbo xa nas Mercedarias 2 atropellos este ano, porque coas escaleiras os coches non ven que a xente vai sair. Imos en primeiro lugar a poñer uns pasos de cebra como puxemos en Santa Marta, que con un material rugoso que obriga a frenar o coche, e se eso detectamos que non é suficiente, entraremos xa no tema das berlinesas ou da elevación dos pasos. Ali hai moito tráfico de autobuses, así que igual a solución mellor é berlinesas e non é elevar os pasos, pero non é algo que veremos na segunda parte.